As clases foron hoxe un tanto diferentes para Mariño, María e Alba. Os tres alumnos de sexto de primaria do Colexio de Salcedo puxeron as súas batas de científicos e deixaron a vergoña ao lado. Eu expliquei 4 experimentos, hai unha hipótesis e o resultado. Eu expliquei o das xeringas, que se o aire ocupa espazo. Fixen os desatascadores da que o aire exerce unha forza sobre todos os corpos aos que rodea. Tocoulles defender os proxectos que presentaron a edición deste ano de Ponte en Ciencia, un exitoso programa do Concello de Pontevedra que busca fomentar o pensamento crítico e o gusto pola ciencia entre a rapazada. Ponte en Ciencia é unha das xollas da coroa da Concellería de Educación e penso que do Concello, non? Polo que significa de trasladarlle aos rapaces e rapazas a inquietude pola crítica e pola investigación. A pandemia obrigou a mudar o formato. O que era unha gran exposición de todos os proxectos converteuse este ano en visitas do xurado aos diferentes centros participantes para avaliar as propostas dos alumnos. O explica moi ben, están moi concienciados con o idioma tamén, o idioma científico, con como son os pasos en este tipo de temas. Presentáronse nesta edición máis de 200 experimentos, porque o poder de convocatoria do Ponte en Ciencia é innegable, igual que a súa importancia na formación do alumnado. Trasladar ese espírito innovador, ese espírito creativo é importante de cara aos alumnos, non? E estamos moi orgullosos e moi satisfeitos. Que os alumnos non só teñan información teórica e a expliquen, sino que eles mismos consigan chegar a esa información por medio da súa práctica, facéndola eles, me parece fundamental. Os rapaces tamén desfrutaron coa proposta e aprenden mentras descobren os porqués do mundo. Cousas que non sabía, por exemplo, que o aire podese expander. Gustábame e gústame agora tamén, a verdade, sempre me gustou bastante o de facer experimentos, investigar, ler libros de ciencia. Aprendí moito e tamén plantexeime cousas que antes non pensaba e moloume moito.